Bueno, por parte do Concello de Carballiño nos agradecer en primer lugar a que nos acompañen os compañeros e compañeras do Grupo Provincial Socialista aquí no Carballiño. O que pretendemos, dende logo, é que haxa un debate aberto sobre unha problemática como é o do garradón, que ten unha influencia directa sobre a saúde. Falou o meu compañero Tino xa sobre a importancia que ten, e por eso tamén estamos a Administración Autonómica que traballa neste eido, sobre todo no que é relativo á prevención, pero tamén a influencia que ten en canto a que nas edificacións hai que facer actuacións. Estamos aquí hoxe no Conservatorio do Carballiño. Na actualidade estás a licitar unha obra para reducir as emisións do garradón neste edificio, unha obra que sale a licitación, que está en licitación por un valor aproximado de 150.000 euros, máis o proxecto. Dende logo, que nos pasa no Carballiño tamén nos pasa moitísimas administracións, que hai que pensar que o custe, pero dende logo tamén a problemática que causa nos usuarios do propio edificio, que nós nos vimos abocados a ter que sacar o conservatorio pois a outro edificio mentre facemos as obras, igual que pasa noutras edificacións municipais. Por eso, nós entendemos que a peculiaridade que ten a provincia de Ourense co garradón, a problemática que causa na saúde, ten que estar a debate. Por eso pedimos na Diputación de Ourense pois que se implique e que, dende logo, lidere pois estas actuacións, a formación e, dende logo, pois o debate para que mude e todos sexamos capaces pois de que esta problemática pois atalle o antes posible, porque é un problema grave para a saúde.